Responsabilidade, compromiso, paciencia, aprendizaxe e moito amor. Coidar significa acompañar e adaptarse aos cambios, aínda que o camiño se volva moi difícil. Os cuidados é a cousa máis importante do mundo, porque se a persona está un pouco deprimida ou eso, pois necesita que lle faga moita compañía, que si pode camiñar, que a saques a camiñar, que fales con ela, que, bueno, moitas cousas. Os cuidados son básicos e moi necesarios. Significan acompañamento, alimentación, control da medicación, afecto. Felicidad, porque me apoyan.